Sí, bueno, ben, moi bo día, moito obrigado por acudirdes a esta rolda de prensa do Bloque Nacionalista Galego, na que, como portavoz municipal, comparezo acompañado pola nosa deputada na Deputación Provincial, Manuela Rodríguez, e máis pola nosa deputada no Parlamento Galego, Carmela González, unha comparecencia que ten por obxecto abordarmos a necesidade e o compromiso de recuperarmos o Teatro Cine Fraga como un espazo cultural público na cidade de Vigo. Como é coñecido, mañá venres vai celebrarse un pleno extraordinario no Concello de Vigo, convocado a solicitude do Grupo Municipal Socialista para abordar de maneira monográfica, de maneira específica, esta cuestión. É por iso que o BNG queremos reiterar nesta comparecencia de maneira pública a nosa posición e dar conta tamén dunha serie de iniciativas que temos despregado tanto no Concello, na Deputación, como tamén no Parlamento de Galicia. O Teatro Cine Fraga é un espazo cultural de primeira magnitude cun importantísimo acervo histórico na nosa cidade que, no entanto, fica fechado dende hai máis de 23 anos. O proxecto para a súa recuperación, coa compra pola antiga Caixa Galicia para o integrar na súa obra social, supuxo o inicio dunha reforma que nunca chegaría a rematar. Dende o Bloque Nacionalista Galego xa temos demandado, desde hai moito tempo, poñer fin ao seu actual abandono para o converter no grande teatro público ao servizo do tecido cultural da cidade e do conxunto do noso país e para o desfrute da veciñanza de Vigo, das viguesas e dos vigueses. Unha iniciativa que volvimos reiterar nas pasadas eleccións municipais como parte do noso programa, pero que non foi recollida por parte de ningunha administración. Non foi até a campaña electoral das pasadas eleccións galegas do 28 de febreiro cando o Partido Popular dende a Deputación e a Xunta e o Partido Socialista dende o Goberno Municipal amosaron a súa repentina disposición a adquiriren o Teatro Fraga. Vemos, pois, como unha iniciativa que debera basearse na sinerxía, na suma de esforzos, acaba encadrada primeiro nunha competencia de claro carácter electoralista e agora como un novo episodio na permanente lea partidista que alenta o confronto institucional. Nese sentido, desde o BNG temos que principiar por lembrar que foi o proceso de bancarización, de privatización e de desgaleguización da entidade resultante da fusión das caixas galegas, un proceso impulsado con entusiasmo polo Partido Popular desde os gobernos galego e español ao dictado da Troika Europea, o que privou a Vigo de poder contar co Teatro Fraga como un activo sociocultural de primeiro nivel. Un verdadeiro espolio que agora a Xunta e máis a Deputación queren recompensar con máis diñeiro de todas e de todos despois de que a banca veña de obter un beneficio de 158 millóns de euros no primeiro trimestre deste ano 2024, incrementando así as súas ganancias, os seus lucros, nun 50% con respecto ao exercicio anterior. A decisión da Xunta e da Deputación de Pontevedra de compraren conxuntamente e por importe de 9,3 millóns de euros o Teatro Fraga constitúe un claro exemplo de mala xestión que pretende dilapidar recursos de todas e de todos para repagar por unha dotación cultural que xa foi financiada con inxente diñeiro público no rescate da privatizada e expatriada a banca que, lembremos, recibiu 9.000 millóns de euros de rescate para despois ser adquirida polos seus actuais propietarios por apenas 1.000 millóns de euros, un investimento que foi rapidamente amortizado cos lucros derivados, cos lucros xerados da actividade da entidade en apenas 2 exercicios. Por todos eses motivos, o Bloque Nacionalista Galego rexeitamos esta operación de compravenda que, hai que recordar, tamén foi amagada, anunciada polo propio Abel Caballero. A pesar da aparente coincidencia coa posición actual do PSOE de Vigo, desde o BNG non podemos asumir nin apoiar os termos das propostas de acordo que se van someter mañá á votación do Pleno por parte do PSOE e que non foron consensuadas. Discrepamos do contido dos acordos por varias razóns importantes. En primeiro lugar, porque limita a fórmula de doazón ao Concello a recuperación do uso público do teatro e, ademais, pretende incorporar na ecuación, de maneira ben difícil de explicar,
a Zona Franca e ao Ministerio de Cultura nun cálculo estritamente partidista que só obedece ao feito de que tanto o Ministerio como a Zona Franca en Vigo están dirixidos polo PSOE fronte á Deputación e Xunta en mans do Partido Popular. Se hai algo incompatível coa cooperación institucional é este tipo de xogos sectarios e partidistas. E, en segundo lugar, porque discrepamos radicalmente do cuestionamento que fai o propio PSOE no seu texto da necesidade de que Vigo, de que a maior cidade de Galiza, dispoñamos dun grande teatro público. É lamentável, por ser suave, por ser concesivo e amável, ver como quen seica dirixe a política cultural do Concello confunde o que é un auditorio co que é un teatro. Por iso, co obxectivo de lograrmos que o pleno de mañá non se reduza a un novo episodio do permanente e estéril pim-pam-pum entre PSOE e PP, no que uns e outros xogan a canto peor, mellor, o BNG anunciamos públicamente que vamos formular unha emenda á totalidade á moción do PSOE para que o Pleno adopte dous grandes acordos. En primeiro lugar, o primeiro acordo, o de promover, en cooperación coa Xunta de Galiza e a Deputación de Pontevedra, a constitución dun consorcio público-privado ou calquera outra fórmula de cooperación interadministrativa que permita a adquisición da propiedade ou, no mínimo, a cesión de uso do Teatro Cine Fraga de maneira gratuita, totalmente gratuita, deixando sen efecto a operación de compra proxectada. E, en segundo lugar, establecer no inmediato o diálogo imprescindible co tecido cultural vigués para deseñar o proxecto do que debe ser un espazo moderno e dinámico que se converta no centro de creación, de produción e de exhibición escénica que Vigo merece e necesita. Son estes dous puntos os mesmos acordos concretos que por iniciativa do BNG de Vigo serán trasladados ao Pleno da Deputación a través dunha moción e a través dunha iniciativa no Parlamento de Galiza. Todo enmarcado dentro dunha ofensiva institucional coa que o Bloque Nacionalista Galego, coa forza da coherencia, o que pretendemos é lograr converter o Fraga no grande teatro público que merece a maior cidade do noso país, en lugar de incorrer, para evitarmos incorrer, na estafa de repagar por el con máis de 9 millóns de euros de diñeiro público. Eu, sin máis, xa para darlle paso á deputada provincial para que dé contento do caso. Bo día. Os amanecemos xa con a nova que sae na prensa e que xa dan por mercado o Teatro Cine Fraga, cando aínda onte recibimos a documentación das comisións informativas para o pleno de xullo na Deputación de Pontevedra e na Comisión de Facenda aparece esa modificación extraordinaria, esa modificación de créditos para afrontar esta compra, con cargo a remanentes de tesorería, cun crédito extraordinario, porque obviamente non existía ninguna consignación para ese fin, por un importe de 4.600.000 euros, e justificando nada máis e nada menos que esa tramitación na necesidade de realización de gastos que non poden agardar até o vindeiro exercicio. Non deixa de ser curiosa a justificación dese investimento. En todo caso, isto acontece logo de que o PP presentara para este 2024 uns orzamentos claramente regresivos, non só no económico, tamén na súa liña do punto de vista ideolóxico. Unhas contas onde se eliminaron fondos dos plans como Ágora, que melloraba a mobilidade e recuperaba espacios públicos, ou o Revitaliza, que apostaba pola compostaxe e o cumprimento de obxectivos en materia de residuos, que caíron respectivamente un 90 e un 85% no 2024 respecto do ano anterior. Nos orzamentos en que se recortaron de xeito significativo os fondos para as políticas de igualdade e nos que se prácticamente desaparecen os destinados á memoria histórica. No BNG entendemos que no canto de dilapidar fondos públicos en repagar por un ben que está máis que pago co rescate á banca, a Deputación debería redirixir eses remanentes a investimentos que efectivamente sexan necesarios para o conxunto dos concellos da provincia, que é do que debería preocuparse. Por exemplo, a paliar a reducción tamén en materia de mobilidade e infraestructuras que deixaron prácticamente eliminados todos os convenios cos concellos para a urbanización e melloras de estradas provinciais, baixando
os 3 millóns do ano 2023 aos 400.000 que reservan exclusivamente para este 24 e que no caso de Vigo, por exemplo, podería servir para arranxar a deteriorada Estrada Provincial 2001, o seu paso polo Calvario, por exemplo. Así que, no que respecta ao Teatro Cinefraga, o Grupo Provincial do BNG, ademais de non apoiar a modificación orzamentaria para esta adquisición, a pesar de que xa dea o Goberno e o Presidente da Deputación por aprobada, aínda está por ver no vindeiro pleno. Ademais, decía, de non apoiar esta modificación orzamentaria para a adquisición, tamén presentamos na Deputación, como se adiantaba Xavier, unha iniciativa, unha moción na mesma liña que a que se presenta no Concello de Vigo e na liña do que xa ten demandado o BNG anteriormente para instar a Xunta a deixar sin efecto a compra e a promover outra fórmula que, coa cooperación, obviamente, do ente provincial, permita a cesión gratuita do teatro para o seu uso público. E máis nada, deixo vos aquí. Bo día. O BNG xa registramos, trasladamos iniciativas ao Parlamento de Galiza para que a Xunta de Galiza rectifique no seu desprezo e abandono á cidade de Vigo e concretamente no referente á compra do Teatro Cinefraga, tal e como vai trasladar tamén a compañeira Manuela a Deputación, imos demandar que se aposte pola constitución, pola cooperación entre administracións, cooperación entre o Concello de Vigo, Deputación de Pontevedra e Xunta de Galiza, e a constitución a buscar de fórmulas de adquisición do Cinefraga que sexan gratuitas, que non custen un peso ás viguesas, ás vigueses, aos galegos e as galegas. E queremos denunciar, ademais, o cinismo do Partido Popular que en 16 anos tense negado a facer política cultural na maior cidade de Galiza e agora está a utilizar o Teatro Cinefraga para tapar todas as súas miserias. Vigo é das cidades do seu tamaño do Estado español a única que non conta con absolutamente ningún teatro público, máis alá dos auditorios que existen na cidade. Isto impide atender as necesidades do vizoso tecido cultural que temos na cidade. Na actualidade están de xira espectáculos producidos na nosa cidade que non poden representar, que non podemos disfrutar na nosa cidade por falta dun teatro coas características necesarias para albergar espectáculos de gran formato. Temos que destacar neste punto o enorme potencial das artes escénicas na nosa cidade, que é ademais a sede da Escola Superior de Arte Dramática de Galiza. E ata agora, nin a Xunta de Galiza, nin a Deputación, nin tampouco o Concello de Vigo teñen despregado medidas e políticas efectivas para atender esas necesidades e permitir referenciar a Vigo no ámbito escénico. De tal maneira que os profesionais da cultura, artistas e demais axentes padecen un continuo abandono, véndose obrigados e obrigadas a procurar recursos propios ou privados ou mesmo a marchar da cidade para poder desenvolver plenamente os seus proxectos pola ausencia de políticas culturais públicas. Pero este abandono tamén nos sufre a cidadanía que se ve privado do dereito á cultura, un dereito fundamental ao que temos todos os cidadáns, todas as cidadáns. Este abandono vólvese mostrar co proxecto do Teatro Cinefraga que non conta en absoluto a Xunta de Galiza nin a Deputación, en este caso, que son os que están desenvolvendo este proxecto, non contaron en ningún momento co tecido cultural para deseñar o proxecto do Cinefraga e o que están trasladando é que se vai convertir basicamente no que é unha platea con butacas. É por iso que desde o BNG acreditamos en que o que debera facer a Xunta de Galiza é liderar en cooperación co resto das administracións, coa Diputación e co Concello de Vigo singularmente, o proceso que permita retornar o uso social e público do Teatro Cinefraga sin custo algún para o erario público a través da constitución ben dun consorcio público privado para a cesión da propiedade ou, no mínimo, do seu uso para a xestión gratuita da cidade.
E a outra parte na que xa insistía é o deseño de un proxecto para a xestión da actividade e dinamización do teatro que debe desenvolverse desde a máxima cooperación entre as administracións, mas tamén, insistimos, coa participación do propio tecido cultural vigués, porque é o tecido cultural o que coñece as necesidades e é o que sabe como debe ser ese proxecto. Sobre todo, apostando no deseño por un espazo moderno e dinámico á altura do que se está construindo en Europa, que se converta nun grande centro de creación, produción e exhibición escénica da maior cidade de Galiza. Parécenos moi ben que a Xunta queira agora investir en cultura en Vigo. Non era sin tempo, pero en lugar de máis millóns nos petos da banca, o que teñen é que dotar a cidade da escola de danza que leva prometida dende fai anos e completar dunha vez a Escola Superior de Arte Dramática. Nada máis.